Unha vez máis, outra vez, debatemos neste pleno sobre a política sanitaria de recortes do Partido Popular, que son sucesivos dende hai 10 anos e que están facendo estopar por os aires o noso sistema sanitario de saúde. Feijóo, como un discípulo bo e moi aplicado, xa leva tempo deseñando un traxe a medida para o sector privado, unha estrategia que se plasma, por exemplo, na Lei Galega de Saúde, na privatización de hospitais como a chapuza do Álvaro Cunqueiro. Vemos as listas de agarda, como crecen, como se disparan na atención primaria, absolutamente colapsada pola falta de persoal, nos servizos de urxencias dos hospitais e nos PACs. Vémolos cando nos centros de saúde vemos a traballadoras atendendo a 50 persoas ao día, doentes que morren nos pasillos de urxencias sen ser atendidos, peche de camas, centros de planificación familiar sin xinecoloxía aquí no Ventorrillo, aquí en Orillamar, servicios de pediatría sen cubrir aquí en Novo Mesoiro, en Labañou, en Os Mallos. Este é o traxe da desfeita. E ante esta situación, unha situación de absoluta emerxencia, a sociedade, por sorte, respondeu á altura, organizándose e plantexando numerosas protestas da man de plataformas como son SOS Sanidade Pública, como a Asociación Galega de Medicina Familiar e Comunitaria, como Movemento PAC en pé de guerra, como colectivo de enfermeiras en loita, e poderíamos seguir. Nos creemos que o que hai que facer é defender o mesmo que defenden estes colectivos, que defender o que de todas. Non queremos perder hoxe a oportunidade, xa vou rematando, de agradecer todo o que están facendo por nós, coa súa loita, coa súa reivindicación, todo o esforzo e o empeño que lle poñen cada día, porque de verdade que son un auténtico orgullo. Por supostísimo, nos imos acudir a esta chamada que nos fan este domingo, 9 de febreiro, imos a ir a Compostela, imos a ir ás 12 para estar todas xuntas na defensa da nosa sanidade pública, porque non se vende, deféndese.